Bo día a todas e a todos. Comezamos entón a sesión do venres cunha mesa sobre o deporte e administración. Como sabedes, o traballo de promoción do uso e do prestixio da lingua debe abranguer todos os ámbitos das relacións sociais. Isto é o que o converte nun labor complexo e transversal que require actuar con coherencia e de xeito global. Do ensino á economía, da sanidade ao lecer, todos os ámbitos requiren actuacións que se complementen, que non se contradijan e que vayan cara a un obxectivo común que é un maior uso e prestixio da lingua. Este cambio social implícanos a todas e a todos, pero axudicámoslles ás administracións un papel crucial, pois teñen a capacidade de dirixir o proceso, de orientar os discursos e transmitir valores ou aprobar normativa, por exemplo. Malia seren os servizos de normalización lingüística, os departamentos técnicos encargados de executar a política lingüística, as técnicas e os técnicos sabemos que debemos axudarnos doutros departamentos e buscar a súa implicación para poder intervir transversalmente, mediante actuacións conxuntas e contribuindo a transmitir discursos coherentes co proceso de normalización lingüística desde calquera recuncho da administración. Por iso, temos hoxe aquí non técnicas e técnicos de normalización lingüística, senón responsables directa ou indirectamente das áreas de deportes, para que nos conten que decisións toman en relación coa lingua cando dirixen os seus departamentos e para que nos expliquen se son conscientes das repercusións das súas decisións, como as doutros departamentos, evidentemente, no proceso de normalización da lingua galega. Escollemos tres administracións diferentes para intentar abarcar ámbitos de traballo e incluso competencias diversas. Por unha parte, é obvio que tiña que estar a administración autonómica, que ten capacidade de regular no ámbito galego e que conta coa colaboración da importante rede de federacións deportivas á hora de aplicar moitas das políticas nesta área. Falará en nome da administración autonómica Miguel Ángel López Sieiro, que está aquí á miña dereita, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, funcionario do Corpo Superior da Administración de Xustiza, na actualidade, subdirector xeral de Plans e Programas da Secretaría Xeral para o Deporte. Por outra parte, seleccionamos dúas administracións locais, tamén moi diferentes en tamaño e capacidade de actuación, non para comparalas, senón para termos un panorama o máis axustado posible á realidade. Unha das administracións locais escollidas é o Concello de Pontevedra e súa área de influencia, non só por ser un concello urbano, senón tamén por ser referente na organización de eventos deportivos. Inicialmente, ia representalo hoxe aquí Anxo Ribeiro Portela, concelleira de Deportes, que vos pide desculpas por non poder asistir, pois problemas da xenda de última hora impedírono. No seu lugar, contamos con Margarida Caldas Moreira, concelleira de Deportes en Poio e coñecedora do traballo da xestión, na xestión deportiva tanto da capital da provincia como da súa área de influencia, especialmente do seu concello. Por último, a outra administración local que convidamos a esta mesa é o Concello de Frades, elixido para representar os municipios de ámbito rural. Este concello, malia ser pequeno, ten unha rede de instalacións deportivas envexable e unha ampla oferta de actividades físicas para a súa veciñanza. Para falar del, ninguén mellor que o seu alcalde, que teño aquí a miña esquerda, Roberto Rei Martínez, que compaxina esta responsabilidade coa presidencia da Mancomunidade de Ordes e sempre estivo vinculado ao deporte nas súas responsabilidades políticas e asociativas. Organizamos esta mesa en varios eixos temáticos que cada un dos convidados tratará desde a perspectiva da súa administración. Mas antes de entrar neles, para comezar, pediríalles unha brevísima presentación das actividades deportivas, das actividades que se desenvolven na área de deportes de cada administración e que falasen tamén da presenza da lingua nesas actividades. Se vos parece, comezamos pola Administración Autonómica e doulle entón a palabra a Miguel Ángel López Sieiro. Moitas gracias e bons días. En primeiro lugar, agradecer a invitación a participar nestas jornadas por parte da Secretaría Xeral para o Deporte
disculpar, a intención é que viñera a Secretaria Xeral para o Deporte, pero está nunha conferencia interterritorial e non pode asistir a estas xornadas. Polo que respecta a Secretaria Xeral para o Deporte, digamos que o noso ámbito de actuación se centra en tres ramas, non? Por unha parte, o deporte en idade escolar. Aí temos un programa específico de actuación, que é o programa Sogade, que vai dirixido tanto aos rapaces que realizan actividades federadas como rapaces que realizan actividades, digamos, non federadas, non? Estamos falando de un colectivo de rapaces que dos 6 aos 16 anos e un colectivo de cerca de 110.000, vamos a chamarlle, deportistas que están iniciando a súa actividade. Por outra banda, temos un ámbito de actuación no que se refire ao entramado asociativo, federacións, clubes deportivos, asociacións deportivas, seccións deportivas, e todo o que iso conleva, non? A organización das competicións, eventos deportivos e demais. Temos outra terceira rama de actuación, que é o relativo ao deporte de alto nivel, e aí, digamos, se podía subdividir en o que a través da Fundación Deporte Galego o patrocinio do deporte de alto nivel, os clubs do primeiro nivel e os deportistas de primeiro nivel de Galicia. Temos na cidade de Pontevedra un centro de tecnificación deportiva, o Centro Galego de Tecnificación Deportiva, que recolle aqueles deportistas que son, digamos, as futuros deportistas de alto nivel, as promesas, que ademais están ali nun réximen de internado porque dispoñen tanto de instalacións deportivas como de unha instalación educativa e residencia, instalación educativa vencellada ao Instituto Sánchez Cantón. E, por outra banda, neste ámbito de deporte de alto nivel, pois temos unha actuación que ou un programa que eu son de GAN, que o que intentamos é axudar aos deportistas para que teñan un futuro máis alá do deporte. É dicir, detectamos no seu momento que había moitas dificultades para a incorporación ao mercado laboral dos deportistas, sobre todo esos deportes que, bueno, os ingresos que teñen son moi limitados polo exercicio do deporte, e buscarles esa saída. E unha cuarta rama dentro disto é todo o tema de formación, non? Nos expedimos os títulos de adestradores deportivos, temos aprobada xa a Escola Galega do Deporte, que estamos iniciando ese proceso, que vai a dar formación tanto no ámbito presencial como no ámbito online para facilitar, bueno, pois que todas as persoas que queran obter o título de adestrador poden levar a cabo a súa función. Respecto á implicación da Secretaria Xeral co uso do galego, bueno, eu o falaba con Ansos cando nos convidou a participar nestas xornadas. Nos aí temos, digamos, no ámbito do programa Sogade, pois toda a normativa que regula esta actuación lógicamente está publicada e publicitada en galego, todas as actuacións e actividades que se desenvolven nese ámbito están publicitadas en galego. Non existe esa previsión de, digamos, con unha cláusula específica de o uso do galego, pero tamén teño que dicir que non houve ningún incidente, ninguna reclamación, ninguna queixa, porque como se desenvolve habitual, o sea, se desenvolve todo en galego, lógicamente eso non xenera ningún conflicto. No ámbito formativo, bueno, pois no ámbito formativo, como está, como calquera ámbito formativo está nas mesmas condicións que calquera área formativa de ámbito escolar, estamos regidos pois por esas normas. En canto a ámbito competitivo, do que falaba antes, respecto ás federacións, si é verdad que, bueno, supoño que falaremos un pouco máis adiante, que coas federacións si incluímos unha cláusula nos acordos que temos con eles de garantir os dereitos lingüísticos de todos os deportistas. E respecto ao deporte de alto nivel, bueno, aí xa é un ámbito, bueno, creo que o podemos falar máis tarde, un pouco máis compreso, porque son deportistas que a súa proxección internacional, a súa dimensión internacional, pois o leva a que, según o ámbito onde este competindo,
pois o emprego da lingua ven un pouco condicionado nese ámbito. Entón, bueno, eu así para sí. iniciar, para centrar un pouco o ámbito de actuación da Secretaría Xeral, sí. remato aí. Sí, de algúns deses temas falaremos tamén máis tarde. Margarida, se nos contas entón da área de Pontevedra. Bueno, que tal? Moi bo día. Bueno, eu veño a falar un pouco, hoxe, bueno, disculpando a miña compañeira Ansos, falar un pouco do Deporte de Pontevedra, pero bueno, tamén aproveitar, ademais, con un área de influencia importante, falar tamén do Deporte de Poio, ¿no? Falar un pouco das actividades que desenrolamos en ambos concellos, a importancia tamén de desenrolar a actividade deportiva, como se desenrola en ciudades que sean referentes deportivos, e de que maneira influencia tamén aos concellos que somos máis limítrofos e somos continuidade desas cidades e despois tamén pois falar un pouco da realidade. Entonces, para falar un pouco de como se estrutura o deporte na cidade de Pontevedra, podemos falar de que a súa estrutura empeza dendo deporte base, dende o que son as escolas deportivas actualmente xestionadas polos propios clubes, contan con 20 disciplinas, entonces por unha parte estaría as escolas deportivas, logo por outra parte a colaboración directa cos clubes e por outra parte pois todos os eventos que se levan a cabo a nivel galego, a nivel estatal e incluso podemos falar a nivel europeo e mundial, non? Que se desenrolan na cidade de Pontevedra. Propoñer así unha cuestión en riba da mesa, non? Pois dende Pontevedra, pois a realidade lingüística non está moi lonxe do que a realidade lingüística hoxendía na sociedade, ao final é un claro reflexo de que no mundo do deporte pois existe, ou polo menos nos o vivimos así, moita ausencia do uso normalizado do galego. Por exemplo, se posemos o caso do Concello de Pontevedra, neste caso que serían as escolas deportivas que contan coa participación de 2.500 alumnos, se pode dicir que están xestionadas directamente polos clubes, non? Entonces, podíamos decir que o mellor igual a falta de xestión directa do Concello de Pontevedra podía influir de alguna maneira nesa falta de normalización do idioma, non? A pesar de que existen cláusulas. Pero ahora, por poñer un exemplo próximo, por exemplo, do Concello de Poio, que vos vou a falar tamén, no Concello de Poio temos escolas deportivas que, a diferencia do Concello de Pontevedra, sí están xestionadas dende o propio concello, si intentamos de alguna maneira incentivar o uso da lingua galega dende a formación dos máis cativos, porque creemos que é importante que, bueno, como pode ser na escola, que se faga tamén na formación do deporte, e nos atopamos curiosamente, por iso quería poñer isto para o debate, nos atopamos curiosamente con que o papel do galego, pois a pesar de estar xestionado con nós, está ausente, non? Nos sobran os dedos desta man para contar cantos clubes usan o galego de maneira normalizada. E un pouco pasa tamén no caso de Pontevedra, que é unha cidade, e a pesar de todos os esforzos que se están facendo por parte do concello, pois atopamos coa mesma problemática, non? Que no día a día e no uso normalizado non se dá un uso normalizado do noso idioma á hora de formar, á hora de aprender. E, bueno, eso é unha eiva que queremos tamén poñer sobre a mesa do que a realidade do idioma, pois, en cuestión de dous lugares, concretamente, con un importante desenrolo deportivo. Moitas grazas. Agora damos ya a palabra a Roberto Rey, que nos falará do Concello de Frades. Bueno, bons días a todos e a todas. Dar as gracias por invitarme a estes encontros que estamos celebrando o 20 aniversario, creo. Nun encontro nun campeonato deportivo que encontrei-me con o secretario xeral de Política Lingüística dixome, mira, interésache participar neste acto como concello pequeno? Dixo, non teño ningún problema. Se hai que participar sen problema ningún. E, bueno, por eso estou hoxe aquí. Eu veño do Concello de Frades. O Concello de Frades, non sei se o conocedes, é un concello pequeno da mancomunidade da comarca de Ordes. Se ha pegado á comarca tamén de Arzúa. Temos 2.500 habitantes, aproximadamente. Como concello pequeno e do rural, pois o galego é a lingua primordial. O que se fala é o galego. Os nenos falan o galego no colexio, falan o galego nas súas familias. Pode haber un 1% que fale o mellor o castelán, porque ben influenciado por... Pero a maioría dos veciños de Frades, os nenos e nenas, pois falan o galego. Nas nosas
O concello é o que participa nas escolas deportivas. As escolas deportivas son do concello de Frades, non son dos clubes. Temos escolas deportivas de patinaxe, de fútbol sala, de atletismo, de baloncesto. Todas estas son desenroladas, desenvolvidas polo técnico deportivo do concello. O técnico deportivo é galego falante, é do concello. Entonces, pois as actividades realízase todas en galego. A maiores temos clubes maioritariamente vinculados co mundo do fútbol. Sabedes que os concellos pequenos, pois, clubes femeninos de fútbol, máis de masculino. A súa actividade, pois, que fan primordialmente o galego, o uso é o galego, porque vivimos na zona rural e todo se desenrola en galego. Despois facemos actividades como para os adultos, como poden ser yoga, pilates, zumba kids, nos que utilizamos monitores. A maioría son da comarca da comarca de Ordes, son galego falantes, entón nesas actividades tamén se fala o galego, ou a lingua primordial. E despois outras actividades que desenvolve o concello, pode ser como actividades puntuales, campeonatos deportivos, carreira pedestre popular, cursos de natación. A maioría deles son organizadas polo concello e co técnico deportivo. Entonces todo que a prensa escrita e todo que o que leva o desenvolvemento desas actividades, pois sempre se usa o galego. Entón, pois, Frades, como un concello rural, pois aí non temos ese problema. Eu tamén son presidente da Mancomunidade de Ordes. Ordes é un concello máis grande, onde xa hai clubes de outras disciplinas, como pode ser o judo, pode ser o xoquei, o a patins, ou pode ser xa outras actividades, que aí xa hai algún problema, porque xa é un concello de máis de 10.000 habitantes, onde si xa o castelán xa ten o seu peso tamén. Temos un servicio, bueno, falo despois do servicio. Sí, bueno. Ben, pasamos entón ao primeiro eixo temático que queríamos tratar, que ten que ver coa promoción do deporte a través precisamente das escolas deportivas e outras actividades semellantes que xa saíron aquí como o programa Xogade. Pola importancia que teñen para a transmisión e o reforzo da lingua galega entre as idades máis novas. Nas administracións que temos aquí representadas, a miña pregunta é se está regulado de alguna forma o uso da lingua nesas actividades ou promovido, que pode estar regulado pois con cláusulas que nos contratos que indiquen que se debe empregar o galego, ou pode haber actividades que incentiven o uso da lingua neste tipo de actividades dirixidas á infancia e á mocidade. Entón, gustaríame que os convidados nos falasen dese tema. E vamos, por exemplo, comenzar agora con Margarida, se tan amable. Bueno, pois a respecto de un pouco de cales son as líneas de actuación que se levan un pouco a cabo por o tema... Así? Aí. Bueno, pois para falar un pouco de cales son as medidas que se levan a cabo a respecto de intentar introducir a lingua dentro de todas as eventos e demais organizacións, bueno, pois un pouco decir que existen convenios que de alguna maneira recollen estas cláusulas que de alguna que incentivan, non? O que queren decir que se siga utilizando o idioma. Existen tamén nas liñas de subvencións, existen tamén nos patrocinios cos clubes. Hai un compromiso por parte de das administracións para que se promova o uso do galego. Incluso hai contratos de compromiso con aquelas, bueno, cando estamos falando na contratación de eventos, para que as publicidades e para que todos os medios de comunicación se usen en galego.
E, bueno, e a pesar diso, non, pois moitas veces, así falando por un pouco pola realidade social, pois ás veces son moitos os atrancos que nos atopamos. A pesar de que no que meramente oficial, si se cumple con ese respeta a normalización da lingua, dígase na promoción de cartéis, dígase na promoción nas redes sociais do que son os eventos que de alguna maneira recolle esas condicións que se lle propoñen dende as subvencións e dende as propias administracións, ainda seguimos atopando obstáculos no camiño, non? Porque bueno, falo por a miña experiencia do día a día, pois que son moitas veces nas que temos que estar facendo esa labor de supervisión, de seguimento e de control con moitos clubes, non? Que a pesar de que saben que bueno, que de alguna maneira intentamos dende as administracións incentivar o uso do galego, porque ademais é a nosa función, pois siguen habendo cartelería en castelán, siga habendo prexuicios do tipo que, claro, que si o facemos todo en galego e queremos vendelo para fora de Galicia e que non nos van a entender e que non vamos a ter as mesmas saídas, non? Entonces, ao final, sempre estás atopando con eses prexuicios, con esa loita diaria que non, que fai pensar e decir, bueno, estamos facendo esforzos dende as administracións, estamos intentando subvencionar líneas para que se use o noso idioma e ainda así seguimos encontrando prexuicios que evidentemente que están na sociedade, como están na sociedade, pois tamén se reflicten no deporte. Non, iso quere decir que temos que facer unha reflexión de que o traballo ten que vir transversal e bueno, ten que ser unha línea completa de actuación na sociedade. Pero bueno, centrándonos no tema do deporte, por poñer exemplos, en Pontevedra, por exemplo, creo que hai unha carreira que ademais na que compiten teñen inscritos o mellor de casi 500 ou 600 persoas, como son a carreira dos catro picos, que é unha carreira de BTT, e siguen tendo a súa cartelería en castelán. E, bueno, eso me comentaba ademais a concelleira de Deportes, non? Que é unha loita continuada. En Poio, por exemplo, onde levamos a cabo ao longo do ano máis de 20 eventos deportivos, temos moitas loitas con moitos clubes precisamente por o uso da cartelería en galego, non? Eu concretamente falaba antes de entrar con Anxos e poñía o exemplo de que, bueno, cando facemos unha concentración de motos ali en Poio, 100% subvencionada polo Concello, pois nos atopamos moitísimos problemas para que esa cartelería vaya en galego, porque entenden que si queren promocionar ese evento fora, pois que a xente non o vai a entender cando, bueno, son informacións moi, moi básicas e que ademais deberían de entender que unha maneira de diferenciarnos, non? De vender algo diferente que non teñen os demais. Outro exemplo é, xa non me alongo máis, no primeiro equipo, que ademais é un equipo referente no noso concello, que é o Poio Pescamar, e a pesar de que se siguen cumplindo pues, a norma de abuso do galego, no que é oficioso, seguimos notando como nas redes sociais, como no día a día dos adestramentos ou como no uso común do propio clube, sigue sendo en castelán. E bueno, non me vou máis alá, tamén nos pasa nas nosas escolas deportivas, que a pesar de ser escolas deportivas donde nos temos a xestión, temos os monitores, intentamos que se incentive a lingua galega, o fan, pero no uso común, no día a día, siguen usando a ferramenta do castelán na súa maioría, non? Iso é un pouco a realidade que nos atopamos neste eido. Moitas grazas. Damos a palabra agora a Roberto Rey para que nos conte a súa experiencia. Bueno, como vos dixen antes, o viño do concello pequeno, entonces o galego é a lingua prioritaria. Nós non temos ninguna cláusula administrativa para que se utilice o galego, porque como organizamos nós as propias actividades, o técnico deportivo, toda a cartelería que usamos no concello pasa primeiro polo servicio de normalización lingüística que temos na Mancomunidade de Ordes. Entonces, cando temos que facer algunha cartelería para algún acto, algún evento importante ou algún folleto que se envía normalmente ás vivendas, ás casas, pois primeiro pasámolo polo servicio de normalización lingüística da Mancomunidade de Ordes e despois envíase ás vivendas. Cos clubes, pois como as instalacións son do concello, participamos en gran medida dos gastos que eles teñen
como clube, ademais, pois, aportamos unhas subvencións anuais, pois sempre estamos vixiantes que utilicen, que sea alguna cousa, que alguna cousinha que vemos que é discordante no uso das súas redes sociais, maioritariamente, porque despois no día a día xa falan galego, pero nas redes sociais que teñen os clubes de fútbol, pois poden ao mellor utilizar algún idioma que non sea o idioma propio do lugar, pois tamén estamos vixiantes e pois podemos intervir, pero non nos pasan porque xa digo, utilizamos os servicios para de normalización lingüística e as escolas deportivas están organizadas polo concello a través do técnico deportivo que é galego falante, entonces pois no noso caso pois non temos necesidade de ter esa cláusula para que os clubes utilicen o galego. Por último, doy a palabra a Miguel Ángel López Sieiro para que nos conte tamén tanto se hai este tipo de cláusulas no programa Xogade como nos convenios acordos, bueno, nos convenios coas federacións. No caso de que non o haxa, pois se considera que é necesario, que podría ser útil que houvese, non? Sí. Digamos que a realidade un pouco por parte da administración se coincide co que dixo Margarita, non? Eu ademais distinguiría dous ámbitos, non? Como tamén fixo Margarita. No ámbito do que a propia administración en canto a organización deportiva entendida non con carácter xeral, aí está totalmente normalizado, como administración, digamos, está totalmente normalizado e interiorizado esta situación. E despois, cando baixamos o segundo ámbito do tecido deportivo, que é o ámbito asociativo, a nivel, aí tamén hai, digamos, dúas situacións. Respecto ás federacións deportivas, o uso do galego está máis normalizado, porque, digamos, é unha única organización, xa respostando as dúas preguntas, non? Nos propios convenios se recolle expresamente a cláusula do uso da lingua galega e do respeto dos dereitos lingüísticos de todos os deportistas, co que, bueno, o uso do galego tamén está porcentualmente nunha porcentaxe moi, moi elevada, totalmente normalizado. Cando descendemos o ámbito dos clubes, aí a situación, digamos, muda, porque aí xa, digamos, é un pouco, decía Margarita, non? Un pouco o reflexo da realidade social. E depende, como en moitas cousas da propia realidade social, de quen este, primeiro, ao fronte de esa institución, aí ao fronte nos dous ámbitos. No ámbito da xestión administrativa do club, presidente do club, e no ámbito do adestrador do club, decir, que son as dúas persoas que na organización interna destas entidades son, digamos, as persoas de referencia. Decir, respecto aos presidentes dos club, aí temos menos reticencias con carácter xeral ao emprego da lingua galega, pero respecto aos adestadores, aí sí que un pouco é algo de, como decía Margarita, ¿no? Depende de quen sea, uso do emprego galego, é unha parte fundamental porque, digamos, é o que está en contacto directo con, digamos, co colectivo que o seto das políticas da administración, que son pois, os deportistas ou os rapaces. ¿No? En ese sentido que comentaba antes, estamos lanzando a Escola Galega do Deporte, onde queremos facer bueno, pois, unha especial incidencia nestes aspectos a nivel de formación do emprego da lingua galega. Respecto ao tema das axudas, os convenios, como decía, a nivel das federacións está claro que está incluída esa cláusula. Respecto ás axudas aos clubs, bueno, falo das dúas liñas de axudas que ten a Secretaría de Salud e Deporte. Respecto ás axudas aos clubs, sí que é verdad que non contemplamos unha cláusula nese sentido de o emprego da lingua galega como obrigatorio ou, no seu caso, como mérito valorable dentro do baremo que está establecido para as axudas aos clubs, o cual, bueno, é unha situación que, bueno, igual que pouco a pouco fomos introducindo situacións de igualdade e demais, pois, eu creo que unha línea de actuación que temos
que planificar de aquí a un futuro. Interesante, interesante que anuncie, porque sí, desde los servicios de normalización lingüística parece nos importante que se incluyan ese tipo de cláusulas para que también para que a lingua galega teña presencia en todos os ámbitos e precisamente no ámbito do deporte e desde as administracións. Ben, o seguinte eixo de para o debate que imos tratar ten que ver cos eventos deportivos. Os eventos deportivos que son un escaparate para difundir unha imaxe de normalidade e prestixio da lingua. Entón, preguntaríalles que idioma adoita empregarse tanto na publicidade, bueno, algo xa foi saindo, megafonía, etcétera, nos eventos deportivos que se organizan desde as administracións ou nos que colaboran, porque, claro, a organización dun evento deportivo é complexa, non sempre se organiza directamente unha única administración. Iso tanto desde os locais aos máis internacionais. Se o feito de que estea presente unha administración pública favorece ou condiciona o uso da lingua, ou no caso de que non o faja, se debería facelo, se consideran que debería condicionar o uso da lingua, facer que a lingua por defecto, a lingua primeira que apareza en todo tipo de comunicación deses eventos deportivos nos que participa unha administración, deberá ser o galego. Entón, por exemplo, desde a administración autonómica, por empezar desde a administración con maior capacidade. Eso de maior capacidade. Máis capacidade de intervención. Ben, a figura dos eventos deportivos e das competicións deportivas, digamos que a participación que nos temos, a diferencia do que pode ser os propios concellos, non? É que nos non organizamos eventos directamente. É unha actividade que se desenvolve ou directamente a través de federacións ou clubs ou a través de outro tipo de administracións, como as administracións locais. Entón, a nosa participación aí basicamente é de apoio económico a ese tipo de eventos. As normativas de competición son normativas que están aprobadas por federacións internacionais que xa están previamente establecidas coa nosa nivel de actuación aí, digamos, é limitado. E recollo tamén o que decía Margarita, non? Dicir, un pouco esa idea de ese tipo de eventos depende moito, bueno, básicamente dos patrocinadores. Existe unha serie de dous condicionantes. Primeiro, o condicionante do prexuízo, que pensando que facendo a publicidade en galego vou a ter menos repercusión e vou a ter menos aportación económica, pero tamén a realidade do tipo de evento de que se trata. Es decir, hai eventos que xa están condicionados pola súa dimensión, do tipo de publicidade ou de tipo de organización que teñe que dar cabo. Eventos de ámbito, fundamentalmente de ámbito internacional, o sea, campeonatos do mundo, campeonatos europeos, que as propias federacións internacionais xa teñen a súa propia publicidade, entón condicionan moito ese tipo de actuacións que se poden levar a cabo, non? Dicir, eso realmente pois resta pois a presenza do galego nestas actuacións. Tamén é verdade que pouco a pouco se vai cambiando esa dinámica, incluso a nivel da colectividade, eu poño exemplos, es decir, tradicionalmente todos os cartéis que tiñamos antes de as marchas de senderismo, as caminatas, agora xa, digamos, a denominación que está en todas as publicidades xa son todos andainas, pouco a pouco, digamos, esa conversión ou ese uso do galego se vai implantando vez máis, pero, insisto, condicionado a ese ámbito que poida ter esa competición. Margarida, se están agora? Sí, así. Así. Sí. Bueno, pues así un pouco pues, o fío dos eventos, non? Nos cando facemos... Sí, por qué? Así? Así.
A ver se vai agora. Bueno, pois pues un pouco así o fío dos eventos, moitos dos eventos que se levan a cabo son mediante clubes, ¿no? Entonces un pouco pues recollo tamén as palabras que decías, ¿no? Que moitas veces non son directamente xestionados polas propias administracións, senón que están os clubes cos seus condicionantes, ¿no? E logo tamén a maiores pues os condicionantes das federacións dependendo de onde sexa o evento. Estamos falando dun evento galego, estamos falando dun evento a nivel estatal ou estamos falando dun evento a nivel europeo. En principio, o que sí que se intenta é todos esos eventos que se patrocinan ou de alguna maneira que se asumen por parte da administración, se intenta pues, que o que todo control de, bueno, non me gusta decir a palabra control, non, digamos que o seguimento que se fai e de alguna maneira se intenta incentivar o uso do galego en todos os medios de difusión. Por poñer un exemplo, o fío de falar de eventos internacionais, me gustaría poñer o exemplo do campeonato mundial de duatlón que se levou a cabo na cidade de Pontevedra, e ademais foi moi característico o que se fixo, ¿no? Que concretamente se publicitou unha web, se publicitaron cartéis e se puxo como prioritario o galego, ¿no? Porque intentou venderse de alguna maneira como algo propio, algo que vendíamos de cara a fora a nivel internacional, que de alguna maneira nos distinguía, ¿no? Dándolle un valor. Entonces, bueno, pues o galego estaba como idioma prioritario e logo pues xunto co galego, inglés, alemán, español, o sea, todos os outros idiomas, pero o que atopaba a xente, o sea, o seu primeiro contacto de cara nas redes ou de cara a web era atoparse co galego, non, nun campeonato mundial. E a verdade que foi unha experiencia para o Concello de Pontevedra produtiva e, bueno, é de exemplo dunha maneira de decir que podemos vender algo propio, neste caso, como é un idioma, de maneira positiva, porque eu creo que ten que ser sempre dunha maneira coercitiva, o sea, positiva, de cara a un evento internacional, se vende como algo propio diferenciador, non? Que o que ten que facer é que ese evento sexa máis productivo. Pero, bueno, é certo que se pode facer así dende esa administración, se é un traballo que temos que ter en conta, pero, bueno, non é un traballo doado porque sempre nos atopamos con moitos dos condicionantes, non? Eu antes escoitaba falar o alcalde de Frade, non? E vexo a diferenza, por exemplo, neste caso, de un concello rural donde o galego é unha opción, é dicir, nadie che ten que decir que o fale, senón que é opción da propia persona usalo. En cambio, pues, por exemplo, cando falamos de concellos urbanos, de cidades ou de concellos máis limítrofes a cidades, nos atopamos con que o galego é por normativa, é dicir, é que hai que falalo, é que hai que usalo, pero non é unha opción. Entonces eu creo que aí é onde empeza a diferencia e onde está o prexuicio, ¿no? E aí creo que debe de empezar o traballo. Ben, agora que pedimos ao alcalde de Frades entón que nos conte como son os eventos deportivos que organiza o seu concello. Bueno, antes de nada decir que o galego que se fala en Frades é un galego con geada e con non que sepades que é un galego, non é un galego normativo, é un galego rural do eu, con respecto aos eventos, xa dixen algo antes, pois nós, como organizamos a maioría dos eventos a través do concello, pois os clubes, temos poucos clubes e a maioría dos eventos se organiza a través do técnico deportivo, pois toda a cartelería, o folleto se fai a través tamén da normalización lingüística, pásase primeiro polos servizos. As redes sociales utilizan o galego e despois sí que organizamos eventos como a maioría deles son comarcales ou ámbito galego, que pode ser como algunha carreira pedestre, non se fai eventos a nivel nacional, entonces pues, non temos a obligación de utilizar o castelán, o noso idioma para os eventos é o galego. E procuramos, pois, por exemplo, na carreira pedestre que organizamos todos os anos, que é este ano o 12 de maio, pois sempre teremos algún speaker, pois neste caso levamos tempo xa que nos vente a Río Carrera, pois sabedes que é un periodista que fala na que utiliza, non sei se utiliza o galego, pero participa na Televisión de Galicia, máis na radio galega. É o speaker que teremos normalmente. A maiores o día da bicicleta pois suele vir hacia aquí el Mosquera porque tamén participa no evento da carreira. É outro deportista que fala galego e que tamén
que tamén participa nos nosos eventos, e a maiores, pois, utilizamos campañas da Xunta, moitas veces en eventos como son a campaña do galego da leite 100% galega, porque non sea un concello gandeiro, pois son campañas que utilizan o galego, como pode ser campañas de reciclaxe, campañas do sabor do mar, pois en todos os eventos onde hai unha participación de xente, pois solemos traer esas campañas que utilizan o galego pois nos gusta que se utilicen tamén. Quer dicir, traballan a normalización da lingua e o prestixio a través dese tipo de campañas. Outro ámbito importante que queríamos traer aquí á mesa é a colaboración entre departamentos dentro dunha administración. Pois é unha estrategia moi útil non só para desenvolver accións, senón tamén para distribuir as responsabilidades no proceso de normalización da lingua e crear consciencia da implicación de todos os departamentos. Entón, os concellos de Frades e Pontevedra teñen servizo de normalización lingüística, no caso de Frades, como xa falamos, dentro da Mancomunidade de Ordes. A Administración Autonómica pois, ten, evidentemente, unha Secretaría Xeral de Política Lingüística dependente da Consellería de Educación. Eu preguntaría aos convidados se hai experiencias de colaboración entre as áreas de deportes e os seus servizos de normalización lingüística, no caso dos concellos, e tamén, no caso da Administración Autonómica, pois entre a Secretaría Xeral para o Deporte e a Secretaría Xeral de Política Lingüística, e sobre máis que datos concretos, que algúns posiblemente estarán tamén na Artesa, como valoran a necesidade e a eficiencia desta colaboración. Entón, damos a palabra inicialmente o alcalde de Frades, que ten realmente unha ampla experiencia de colaboración e queríamos saber a súa opinión. Bueno, como os comentei, nos participamos, temos un servicio de normalización lingüística na Mancomunidade de Ordes, que dá servicio a 7 concellos, como son Ordes, Oroso, Trazo, Tordoia, Mesía e Frades. Cada un ten o servicio está disponible para que utilice calquer concello. Hai concellos que utilizamos máis porque somos, bueno, pois temos outros concellos que utilizan menos. Nos no noso caso de Frades, pois sí que tiramos bastante, usamos bastante o servicio. Xa vos dixen para corrixir todo tipo de folletos ou todo o que se manda ás redes sociales ou a prensa galega. Pero, ademais, tamén participamos en actividades que organiza o servicio. Ahora mismo, podo vos dar algún exemplo, pois fixemos unha campaña co deporte, no que tamén interviu ou tamén participou o servicio o Centro de Información á Muller, que era contra a violencia de xénero. Eso foi no 2015, me parece, no que o lema era na violencia de xénero cada día conta. Participaron todos os clubes, as escolas deportivas de todos os concellos da mancomunidade. Tuvo bastante éxito e bastante participación nas redes sociales, sobre todo. Despois tamén o Servicio de Normalización pois, fai campañas como no verán cos nenos, como son unha xincana lingüística onde utilizan o galego máis o deporte. Normalmente fai cos campamentos de verán, onde participan os nenos e nenas do concello. Tamén algunha campaña como do deporte, onde se o que se pretendía era que os clubes, pois toda a súa documentación, todos os seus folletos e toda a súa propaganda que utilizan nos medios ou nas redes ou toda esa prensa escrita que utilizan, pois que se desenvolveran o galego. Ahora non me acordo moi ben a campaña, pero temos aí a normalizadora, como se chama? Día que xogas, tamábase a campaña de que utilizamos nese momento. Entonces, pois sí, participamos, creemos que debemos participar máis, que o servicio debía, pero bueno, un servicio que engloba moitos concellos, algúns utilizan o máis, outros utilizan o menos, no noso caso, pois sí, tiramos moitísimo do servicio. Eu creo que debemos incidir máis nese tema para facer máis actividades
sobre todo cos escolas deportivas e cos nenos. Ben, en o caso do Concello de Pontevedra, como é a colaboración, se hai colaboración? Bueno, falando así un pouco do que é a colaboración do Concello de Pontevedra, e tamén vou falar do Concello de Poio. Bueno, dentro do Concello de Pontevedra pois existen líneas de actuación conxuntas, hai un departamento de normalización lingüística, bueno, pois a través do deporte de alguna maneira se intenta fomentar o uso do galego, tanto no uso escrito, na documentación, na revisión de todo aquilo que se publica, e logo tamén pois levar a cabo actividades, ¿no? Concretamente se leva a cabo unha revista que eu creo que está nun dos paneles da entrada exposto. A revista chamase Isan Xubín. O programa o podedes ver xusto na entrada. Entonces, bueno, o que se pretende un pouco é dende a actividade do Rubin, pois intentar promocionar, mostrar, ensinar todo o que a formación deste deporte de cara aos adestradores e o fanden de galego, non? Lanzando esa revista que ademais vai pola terceira edición. É un traballo conxunto co Departamento de Normalización Lingüística e un pouco pois o que pretende é pois, un deporte implantado na cidade, pois dalo a coñecer a través do galego, non? Que sea a propia ferramenta de transmisión. Bueno, pois ese traballo sigue sendo conxunto e de alguna maneira o que se intenta é, bueno, pues, seguir incentivando esas líneas de actuación. Falando do meu concello, do Concello de Poio, o facemos directamente dende as propias concellerías, ¿no? Hai un compromiso dende as propias concellerías de ser as propias incentivadoras da lingua galega e da súa promoción. Bueno, dentro de alguna campaña que fixemos dende deportes, recuperamos o que é a tradición da billarda. Non é considerado deporte, está considerado por agora como un xogo tradicional, pero bueno, estamos nesa loita de conseguir que teña federación. A verdad que foi unha experiencia moi fructífera porque conseguimos recuperar a billarda como cultura galega, porque é unha cultura nosa. Conseguimos que se implicaran desde os máis pequenos, dende ver un neno ata ver un avó, ¿no? Xogando, que se preocuparan de coñecer as tradicións e que se fixeran todas en galego, ¿no? E que sea un deporte transmisor de exemplo e de alguna maneira que nos mostra, ¿no? que podemos presumir, que podemos ter o noso e poñelo de moda, que non foi doado e conseguimos que, bueno, pues que hoxe en día teñamos moitísima xente inscrita nese proxecto e que de alguna maneira pues, que sirva de motor difusor da nosa cultura, ¿no? por poñelo de exemplo para o noso concello. Ben, por último, Administración Autonómica. Deixo o tema da billarda para o final. Bueno, nos, como ben decías, temos a Secretaría Xeral de Política Lingüística, que é a que, digamos, ten a competencia transversal neste ámbito, pero temos, bueno, como un antecedente na colaboración entre deporte e política lingüística, temos o programa de espello público que se leva a cabo no seu día, onde participaban deportistas, digamos, de galegos representativos. E o recollo por un pouco pola dimensión social que ten o deporte, que está, bueno, que a día de hoxe pois abrangue todos os tramos de idade da nosa sociedade, dos máis cativos hasta os máis veteranos e a repercusión que ten o uso destes deportistas para a difusión do galego, non? Eu creo que o día de onte tú estes aquí a representantes deste colectivo deportistas de alto nivel, eu creo que son unha parte fundamental nesa difusión e que deben entrar nesta línea de difusión por parte das administracións, non? Eu, para poñer exemplos moi próximos, non? Deportistas como Iván Raña, como Javi Gómez Noia, como Vero Boquete en Santiago, como adestrador do Obradoiro, o sea, que están no máis o Borja Olán, na cima do seu deporte, no triatlón, no squash, no fútbol e no baloncesto,
pois ese contar con este tipo de persoeiros que poden difundir ser eso, pois un referente da sociedade é moi importante. Tamén eu creo que te comentou o profesor secretario xeral de Política Lingüística que se está a elaborar un plan neste ámbito dirixido pois á xuventude e dentro dese plan pois hai un apartado específico no que vai a ter pois unha recoller no ámbito deportivo para levar a cabo pois esas medidas de actuación. Digamos, a día de hoxe estamos traballando no desenvolvemento dese plan e aí se van a plasmar a incidencia do deporte pois na difusión e na implantación do uso do galego. E para aproveito o tema da billarda, bueno, non sei se sabedes a nivel de toda Galicia temos 58 federacións deportivas. Dentro desas federacións deportivas temos pois a Federación Galega de Chave, temos o fútbol gaélico como deporte tradicional, non vou dicir si galego, pero bueno, de orixen celta, e temos os bolos celtas integrados dentro da Federación Galega de Bolos. Mantivemos reunión con responsables de Billarda, que sei unha liga a nivel galego organizada, aínda que non teñen federación, e a verdade é que estamos traballando para recoller a testemunha. Estamos traballando na procura de crear unha federación específica ou de deportes galegos ou de xogos tradicionais. Non? A denominación non é o que máis nos preocupa nese sentido, pero, bueno, recoller todos aqueles xogos tradicionais que foron parte da nosa cultura, que de alguma forma estaban abandonados. O exemplo, bueno, eu a Billarda sí que non a considero abandonada, porque, bueno, eu son da zona do sur, eu xoguei moitos anos a Billarda cando era pequeno, entón é algo que algo, pero por exemplo, o bolo celta é algo que estaba prácticamente perdido, ten súa arraigame na zona de Nigrán, de Vigo tal, pero no resto de Galicia é un deporte totalmente desconhecido. En que estamos traballando? Pois eso, na procura de intentar ter unha organización única que englobe pois a todos os tradicionales que se podan recuperar, aparte dos que todos conocemos, os que eu fei referencia, pero outros que se podan recuperar, e difundir de alguna forma a través do deporte pois a propia cultura galega. Como comentabas, non podía deixar pasar a oportunidade de fazer referencia a elo. Ben, estamos xa no tempo de desconto, así que chegamos ao momento do coloquio, dou vos a palabra por se queredes facerlles algunha pregunta aos tres convidados. Tedes algunha pregunta ou esperade polo micro que é necesario para gravar as preguntas. Entón, Nito, cando... Hola. Ben, non entendín ben a diferenza do traballo do Concello de Pontevedra ao de Pollo. A de Pollo decía que o levaba o propio Concello e que en Pontevedra o levaban os clubes. Claro, é importante que non leve para a hora de incentivar, non? Neste caso, preocupa máis o caso de Pontevedra, porque parece que, o deixalo, que influencia ten o Concello nos clubes en Pontevedra? Mas sería casi a pregunta. Porque, bueno, no Concello de Pollo, o levalo ao Concello, pois xa vexo que, bueno, que aí está un pouco asegurado a motivación, por así decirlo, non? Sí, eu quisen poñer dous exemplos. Por exemplo, no Concello de Pontevedra, todo o que é o deporte base se xestiona mediante as escolas deportivas. As escolas deportivas subvencionan e son os propios clubes os que se encargan de levar a cabo o deporte base. Dende o Concello de Pollo, o que facemos é que tamén temos escolas deportivas, e o que pasa que esas escolas deportivas que teñen 20 modalidades as xestionan 3 clubes e o resto facemos directamente dende o Concello. Eu quixen poñer os dous exemplos
para, de alguna maneira, mostrar a realidade que nun lugar, por exemplo, como Pontevedra, que existen subvencións, esas subvencións as teñen os clubes, cos compromisos de banditos da promoción e do uso do galego, pero, bueno, cos condicionantes de que son os propios clubes os que levan o deporte base e a realidade do galego se contaba, que ao final decía que se contaba cos dedos da man os clubes que usaban o idioma. E por contraposición quisen poñer outro exemplo, non o que decías ti, garantiza que o concello leve a xestión de modalidades deportivas no deporte base a promoción do uso do galego. Eu quisen poñer que moitas veces inda sendo así, e bueno, Poio tamén é un concello máis rural que Pontevedra, hai unha parte que temos máis urbana porque convivimos cara a Pontevedra, pero tamén temos zonas rurales. Eu quería poñer o exemplo de se garantizaba que fose así. E puxen un exemplo de que non necesariamente, polo menos no noso concello, non? A pesar de ser modalidades que xestionamos nos, non conseguimos que se use o galego con normalidade. Iso non quere decir que nun momento dado, publicidade, en momentos oficiales, se utilice o galego, pero no día a día, cos rapaces, os adestradores, siguen cambiando o uso do castelán. Entón, quería poñer como exemplo que iso non garantiza que se siga falando en galego, co cal que o traballo ten que ser aínda máis transversal. Non, iso tampouco quere decir que o concello deixe de traballar nesa xestión e deixe de fomentalo. Non? Entón, quixen poñer a diferencia para amosar realidades aparentemente parecidas. Tamén estamos falando de concellos que comparten unha área común. Por exemplo, aquí sabemos un concello do máis rural onde a súa realidade é diferente. Non, non sei se xa aclarei a pregunta. Charo, non? Sí, Charo, que... Sí, as reticencias maiores que poden mostrar os adestradores para o uso do galego, non? A que as atribuídes? É realmente un problema do seu estatus adquirido, non? Que se daría máis nunhas zonas que noutras, porque, por exemplo, o que decía Roberto Rey, pois na zona de Ordes, sobre todo a zona de Frades e todo ese espazo, sendo pues, o galego a lingua de instalación de prácticamente toda a sociedade, pues, parece que os adestradores simplemente se pregan a realidade circundante e non cambian de lingua, non? Ou se se debe realmente a un problema de máis trascendencia debido a onde se forman, con quen se forman, en que lingua se forman, quen os examina, quen os contrata, etcétera, etcétera. Sí, bueno, penso que é unha mezcla das dúas situacións, non? Por unha banda, o seu entorno habitual e a súa práctica habitual no emprego da lingua, e por outro lado, o tema da formación. Partindo de que a formación, aquí quero facer un pequeno paréntesis, o tema da formación é algo que está mudando a nivel da comunidade autónoma, bueno, a nivel da comunidade autónoma e a nivel de todo o Estado, ¿no? Porque é normativa estatal. Tradicionalmente, a formación a impartía a federación correspondente, do ámbito correspondente, a día de hoxe, eso se está trasladando ao ámbito educativo porque hai unha exigencia legal a día de hoxe que os adestradores teñan un título a través de unha formación, digamos, reglada. E tamén depende do ámbito da actuación deses adestradores. Lógicamente, nos equipos de primeiro nivel onde os adestradores teñen unha orixen non galega, bueno, eso condiciona moito, pero no ámbito de adestradores de clubs, vamos a decir, máis modestos, é un pouco a propia, digamos, o que decía un pouco o alcalde, non? Decir, que a lingua habitual no ámbito do seu concello é o galego, co cual os adestradores dese ámbito, pois como a súa lingua de uso é o galego, pois é a emprega. Decir, eu non creo que se produzca un cambio, o único que se produce, o adestrador que fala en castelán na súa vida diaria, fala en castelán nos adestramentos, o que fala galego nos adestramentos. Entón, aí é onde queremos facernos a incidencia, porque si hai unha parte, eu creo que, podemos decir, estrutural, e por eso queremos, a través da Escola Galega do Deporte, pois que todas as actividades formativas
se desenvolva en galego e facer especial incidencia en que uso do galego, pois nese ámbito, sobre todo, vencellado ao uso do galego no deporte base, non? Porque a partir de aí, bueno, pois, eu creo que ten máis, máis implicación e máis incidencia se conseguimos que os adestradores teñan unha formación específica en galego que se os pode transmitir. Porque a realidade é que a día de hoxe, para poñer un exemplo, as titulacións que se están expedindo ou que se están obtendo de lingua galega están dando dúas empresas privadas e a súa formación, que teñen a homologación, ademais, a súa formación están dando en galego porque teñen unha homologación a nivel do Estado, entón nos queremos facer incidencia tamén nese punto, non? Incidencia no ámbito de formativo dos adestradores para corrixir esa, bueno, esa situación que se está dando a día de hoxe, non? Por exemplo, vou poñer un exemplo. Unha monitora, un monitor, preguntas de por que non usa a lingua galega de maneira normalizada do día a día, e te podes atopar con dúas respostas, non? O primeiro é porque non a falo correctamente, hai un galego normativo que non sei falar, falo galego pero non o falo ben, non me sinto cómodo falando, e vou facer unha reflexión ao respecto. Claro, evidentemente, como todos os idiomas, o galego tamén ten o seu, digamos que, o seu estándar, non igual que o ten o castelán, ese é o modelo do que temos que partir, pero logo a riqueza do noso idioma está en que cada un o fale, pois, dependendo do territorio de onde sexa. E iso é o que enriquece, as variantes que enriquecen o noso idioma. Creo que iso tiñamos que velo como algo positivo, que non o fales de maneira normativa non é algo raro. Eu creo que, por exemplo, por poñer un exemplo, un andaluz, pois igual non fala igual que, non sei, pois que un cántabro, e iso non quere decir que non estén cumplindo coa normativa, non? Entonces eu creo que por aí empeza un prexuicio. O prexuicio de non o sei falar da maneira correcta, entonces non o falo, porque se todo é enriquecedor. E logo hai un segundo prexuicio, que o mellor non tanto dende os adestradores, pero bueno, si o atopas, non? Para que o vou a falar, para que me vai a servir? Non? Entonces iso tamén é unha nova reflexión, para que me vai a servir? Entonces xa estás pensando, para que me vai a servir se non vou a estar en Galiza e vou a ter que irme fora? ¿No? Entonces eu creo que iso tamén nos leva a reflexión social de decir, estamos pensando que o futuro deste país é emigrar, ¿no? É unha reflexión así, pero que realmente é co que te atopas, entonces dis, por que non o fala? Pois porque non se considera que sexa útil, nin práctico, nin que permita ser unha ferramenta de futuro, ¿no? Entonces eu creo que iso dá para un debate con máis trasfondo, pero que sí que te atopas con eses prexuicios. Eu engadiría a isto dos adestradores unha cosa que nos dicían onte dous deportistas moi importantes, non, que intentan estar na formación, e que como rapaces falan castelán sen reflexionar por que falan castelán, o mellor non teñen outras oportunidades. E con as oportunidades eu quería facer unha pregunta ao alcalde de Frades tamén na súa calidade de presidente da Mancomunidade, porque falaba de 7 concellos e que obviamente Ordes non é o mesmo que Frades a nivel de comportamento lingüístico. Frades está agora, afortunadamente, nunha situación de confort con respecto á lingua, pero isto pode variar. Quer dizer, Frades pode influir sobre Ordes ou Ordes sobre Frades, non? E o resto dos concellos da Mancomunidade. Entón, a miña pregunta, cando comentou o de temos un servizo lingüístico, está na Mancomunidade, facemos usos diferentes, cada un que considera. Se non pensaron na posibilidade, ou non teñen a posibilidade, non o sei, de que esa actividade mancomunada sexa máis que algo puntual en función de cada concello, unha especie de compromiso ou de programa conxunto. Porque eu creo que aí é onde os concellos pequenos en poboación, pero con esta maravillosa situación sociolingüística, poden ser moi grandes, non? Para dar esas oportunidades, por exemplo, a xente de Ordes que igual non as atoparía outra maneira. Bueno, agora, un dos concellos que integra a Mancomunidade xa ten o servicio de denominación lingüístico propio, que é o Concello de Oroso.
bueno, que ten un núcleo xa bastante importante, como é Sigüeiro. O resto do concello seguimos integrados no co servicio. Somos concellos case pequenos, menos ordes, que é onde está o servicio ali xa integrado. Sí que se debía participar máis en conxunto en unha maioría das actividades, pero a política dos concellos é moi difícil, estamos centrados en un montón de cousas, e ao final pues, olvidaste do máis, moitas veces do máis esencial. A influencia que teñen, por exemplo, no Concello de Trazo, está moi influenciado xa por Santiago, que está moi cerca de Santiago, e Ordes é un núcleo importante de población que tamén o castelán ten a súa parte. No momento, no Concello de Frades non influye o castelán, que se fale en este caso en Ordes, pero diste que se pode, ao mellor, pois, o Concello influir no Concello de Ordes. Pois sí que podría ser, sí que podría ser. Moitos dos nosos nenos participan en actividades que fai o Concello de Ordes. Competicións deportivas fanse na comarca, moitas delas. Pois aí ves a diferencia que hai entre que, ao mellor, uns nenos que participan na mesma competición, uns falan galego e outros falan... Pero, bueno, eu creo que aí pois, é un tema importante dos adestradores. Os nenos, ao final, fíxense no adestrador ou fíxense nas persoas maiores, nos deportistas. Eu creo que hai un tema importante dos adestradores que sí que falen o galego, que de alguna forma que se motive ou que se incentive ou que se exixa que falen o galego. Eu, por exemplo, no Concello de Frades, facemos moitas actividades, participo nelas, en moitas delas, cursos que non teñen que ver co deporte, e moitas veces cando ven un ponente que non fala o galego, a verdade que me tírame para atrás, porque vexo que a xente está incómoda, non se encontra cómoda, non se... Entonces procuramos que xa dicirlle, mira, se podes falar o galego, aínda que non uses no teu... Eu creo que aí debíamos... ter moito peso os políticos cando facemos esas actividades de que sí, que falen o galego, porque nos fixamos no que está diante falando, a nivel na política ou no calquera evento que se faga, curso, charla, entonces aí sí que temos a nosa implicación. Case non temos tempo, pero hai unha palabra, non é necesaria. Ben, non sei se aínda queren os convidados da mesa facer unha pequena conclusión sobre isto. Querías comentar algo máis? Non, só que volver a incidir no que dixen agora, que é moi importante que os adestradores e que os deportistas profesionais falen galego, co caso de Sergio Álvarez no Celta, ou Sofía Toro, ou Iván Raña na nosa comarca, pois falan galego, e os nenos vixían moito eses comportamentos, porque miran, bueno, ahora cada paso os nenos participan máis en competicións deportivas, está moi de modo o atletismo, é un deporte que se está poñendo moi en auxe, eu creo que pois, que eses deportistas saian nos medios e que falen o galego en a prensa escrita, sobre todo, pois eso pois, favorece moito que o noso idioma pois non decaia. Nada máis. Moitas gracias a todos e agradecer outra vez que me invitarades a estes encontros. Ben, moitas gracias a todos os convidados. Antes de pechar, teño que dar un aviso da organización, simplemente para que as persoas que estades inscritas, que podedes xa anotarvos nos obradoiros da tarde na mesa de inscrición, agora, ben, despois de agradecerlle aos tres convidados a súa presenza aquí, pois temos unha proxección, a proxección do vídeo O deporte galego fala galego. Grazas a todos.